Vale, pois con Fran Justo, adestrador do Ourense Club de Fútbol, Fran alabado pola vitoria. Pregunta Manu Amor, de Futbolín Lugo, se crees que o teu equipo concedeu demasiado atrás e que matices debe mellorar ante o Compostela na final do próximo sábado, son por unha banda. E despois tamén pregunta que se crees que Cristian Parras foi decisivo coas súas paradas. Bueno, penso que se queres ascender a segunda vez tes que sufrir, e tes que saber sufrir. Penso que o Ourense Club de Fútbol fixo un bo partido, penso que fixemos ben as cousas para poder acertar e pornos por adiante, que xa viñamos avisando toda a semana que nós íbamos a sair a buscar o partido, a gañalo. E a partir de aí, evidentemente, tes unha vantaxe, tela que xestionar. O que non podes pretender é xogar contra 15 xogadores que xogaron en segunda división B. Penso que dicían os medios durante toda a eliminatoria que tiñan 17 playoffs de experiencia e non sufrir. Evidentemente, tuven as súas ocasións, igual que nos tuvemos as nosas, e como ben dís, pois, tanto o equipo a nivel defensivo como Cristian Parra fixeron un moi bo partido para poder prender aos xogadores do grandísimo talento que ten o Arousa. A outra pregunta, que se crees que onde está a principal virtude do Compostela? Penso que seríamos moi insustos se só decimos unha virtude do Compos, non? Ao final leva 3 playoffs seguidos, 2 títulos de Liga nos últimos 3 anos. Penso que a nivel colectivo, a nivel individual, evidentemente é un equipo moi preto do que nos podemos encontrar na segunda B. O Compos fai moitas cousas moi ben, non é fácil facer os números que fai, é un equipo, ademais, que ten unha esencia propia, e nós vamos a tentar de porlle as cousas complicadas e evidentemente vamos tentar de gañar o partido igual que nos lo propusemos hoxe, e encima conseguímolo, e intentar ascendernos, claro. Vale, pregunta Gonzalo Sánchez, do diario de Arousa, que para Fran Justo, onde estivo a chave do partido? Bueno, penso que entramos moi ben no partido, era algo moi importante contra un equipo que veterano a nivel de verse en situacións parecidas como as dos, de estar tanto en xogo nun partido, e penso que ainda así os nosos rapaciños entraron moi ben, e son moi novos, pero teñen moito nivel e fan moi ben as cousas e traballan moito. Conseguiron levar a cabo o plan de partido que propusemos no primeiro tempo, e eu penso que a chave, sen lugar a dudas, foi encontrar ese 1-0, e probablemente despois esa acción que ten Mon, esa falta ao borde da área, pois que Parra aparecese tamén nese momento para poder manter a vantaxe e chegar así ao descanso.